La Fundación Amigos de Galicia presentó hoy en el Centro Comercial Pontevella la campaña navideña Comparte Ilusión, una iniciativa solidaria destinada a garantizar que ningún niño o niña en situación de vulnerabilidad se quede sin regalo. Ao Centro Comercial Pontevella, pois agradecidos á Fundación Amigos de Galicia poder colaborar nesta campaña tan solidaria, tan fermosa nestas datas navideñas, en as que especialmente creo que todos pois queremos ser solidarios e que todas as familias pois poidan disfrutar pois de todas as mellores posibilidades para disfrutar o Nadal, especialmente o máis cativos, ademais. A lo largo del año y con un repunte significativo durante la época estival, la Fundación Amigos de Galicia ha registrado en Ourense un alto volumen de solicitudes de ayuda, motivadas principalmente por la situación de vulnerabilidad y la falta de acceso al empleo. O noso obxectivo é que ningún neno ou nena quede sen o seu agasallo nestas datas tan especiais para a infancia. Nos queremos agradecer e convidar a todas as persoas que poidan a realizar a súa aportación. A campaña iniciou o pasado 5 de decembro e estará aberta hasta o próximo 5 de xaneiro. Logo tamén indicar que tamén se pode realizar a través da páxina web unha inscripción como Rei Raíña, que isto consiste en que se faría chegar unha carta á persoa que o queira recibir e nela viríanlle unha carta personalizada por estes menores para que poidan elexir un agasallo. La campaña prioriza la recogida de juguetes nuevos, seguros y adecuados para todas las edades, apostando por un modelo de intervención basado en la dignidad, la igualdad de oportunidades y la inclusión social.